Confederación Intersindical Galega celebrou o seu Congreso de Constitución o 19 de marzo do ano 1994. Froito da unificación das centrais sindicais CSTG e INTG, saindo electo como secretario xeral Fernando Acuña e secretario confederal Manuel Mera, anteriores secretarios xerais das dúas centrais sindicais fusionadas. A Constitución da CIGA viña precedida da creación da Converxencia Intersindical Galega, o 2 de abril de 1990. No terceiro Congreso da CIGA, celebrado no 2001, resultaría electo secretario xeral Suso Seixo, e no séptimo Congreso, celebrado no 2017, foi electo secretario xeral Paulo Carril, coincidindo cunha importante renovación xeracional en toda a central sindical. A reunificación da CSTG e da INTG para dar lugar á CIGA foi un feito trascendental para o futuro do sindicalismo nacionalista, xa que tivo un efecto aglutinador e dinamizador, permitindo ampliar forzas, fortalecer a organización, mellorar a capacidade de resposta sindical e ser máis eficaz á hora de defender os intereses da clase traballadora galega. Este paso foi decisivo para que, 25 anos despois, a CIGA sexamos a primeira forza sindical na Galiza en capacidade mobilizadora, en infraestructura, en número de persoas afiliadas e na representación sindical nos centros de traballo. Este avance, cuantitativo e cualitativo, debeuse a nosa coherencia e combatividade fronte á política de pacto social promovida polas centrais sindicais españolas maioritarias, e a hora de defender os intereses da clase traballadora galega ao redor de diferentes e importantes reivindicacións como son postos de traballo de calidade na nosa terra, salarios dignos, reducción da xornada laboral, igualdade de xénero, pensións e servizos públicos dignos, conciliación da vida laboral e familiar, convenios en Galiza, fiscalidade redistributiva, marco galego de relacións laborais con plenas competencias, combate á precariedade e ás contrarreformas laborais, apoio aos nosos sectores productivos, normalización do idioma galego, defensa dunha economía sustentábel, autocentrada e de oposición á globalización neoliberal, soberanía para Galiza, solidaridade internacional ou antiimperialismo. Expresión desta práctica sindical combativa e de clase son os miles de conflitos laborais que ao longo destes anos promoveu e dirixiu a CIGA en apoio de todas esas reivindicacións, sendo o momento máis forte de toda esta conflictividade laboral en resposta á explotación da clase traballadora galega e ás políticas antiobreiras e antigalegas promovidas polos diferentes gobernos, tanto galegos como españois, as seis folgas xerais levadas adiante neste período, algunha delas convocada en solitario pola CIGA. Estas folgas xerais foron un éxito de participación, especialmente na Galiza, onde tiveron lugar unhas das maiores mobilizacións de todo o Estado, o cal ten moito que ver coa existencia da CIGA e o peso que o seu modelo sindical ten no seo do movemento obreiro galego. Durante toda esta conflictividade laboral, o sindicalismo nacionalista fomos vítimas dunha forte represión, tanto por parte das empresas, con despedimentos e ameazas a moitos afiliados e afiliadas da nosa central sindical, así como por parte do aparello represivo do Estado español, tanto judicial como policial, con numerosas compañeiras e compañeiros feridos, detidos, multados ou condenados e condenadas a varios anos de cárcere que, grazas á movilización social, conseguimos impedir que tiveran que entrar en prisión. A nosa central, como proxecto sociopolítico, tivo asemade unha participación activa destacada en conflitos sociais e políticos, combatendo a violencia machista contra as mulleres, facendo parte de plataformas como Nunca Máis, Non a Guerra e Queremos Galego, ou en solidariedade con Palestina, o Sáhara, a Revolución Bolivariana en Venezuela, así como contra o bloqueo de Cuba ou a represión en Cataluña. A CIGA é unha construcción colectiva. Os seus grandes avances foron produto dunha práctica sindical coherente, dos acertos dos seus organismos de dirección a todos os niveis, así como da conciencia de clase, do sentimento de galegas e galegos, da participación e do compromiso das delegadas e delegados da nosa central sindical, xunto ao conxunto da afiliación co modelo sindical que a CIGA representa. Hoxe, cando se está a incrementar a explotación de clase e o carácter periférico e colonial de Galiza,
temos que ter plena conciencia de que a CIGA é un proxecto sindical vivo, actual e máis necesario que nunca para a defensa eficaz dos intereses da clase traballadora galega nese longo camiño a prol da conquista da súa liberación como clase e como nación.